Falamos de deportes aquí en Radio Culleredo, falamos de chave. Esta fin de semana arranca a Liga da Irmandade, non, da Federación. A Liga da Irmandade é historia, precisamente os equipos que pois estaban nesa liga que se extinguía pois a pasada campaña, van a integrarse prácticamente, pois todos os que había se integran, igual que casi todos os que había na Irmandade, en a nova competición. Xa estaba un equipo de Culleredo, Portazgo, pero que agora se incorporan o Xismo, o Boedo, o Aciadama e o todopoderoso Aldea, que nos últimos anos se erixiu, o único que lle estaba a facer a sombra era un pouquiño o Xismo, como o absoluto dominador nas competicións da Irmandade. E esta semana arranca unha competición na que pois o Aldea, o Xismo, o Aciadama e o Boedo teñen que arrancar na terceira categoría, na máis baixa que hai na Federación. Imos ver como se afronta esa tempada nova e este novo reto. José Francisco Don é xogador e é delegado do equipo do Aldea e imos falar con ele un poquinho para coñecer as súas impresións. Que tal? Boa tarde. Hola, que hai? Boa tarde, Fran. Antes que nada, feliz ano. Igualmente. E gracias por atendernos. Decía eu, falaba con José Francisco esta mañá e decía, bueno, como afrontades despois de dominar a Irmandade nos últimos anos, o Aldea ten que, igual que o Xismo, non? E igual que os outros equipos que se incorporan novos este ano á Federación, que partir na categoría máis baixa, non? Eso como se afronta no vosso equipo? Bueno, sabíamos de antemán o que podía pasar, o cambiar da Irmandade hacia a Federación da Coruña, que é normal que empezáramos abaixo, ¿no? Todos os equipos, os que pasamos a formar parte, que somos 8, hai oito equipos da antigua Irmandade e máis 3 equipos que habían descendido da segunda para a terceira da Federación da Coruña. Entonces, aí se formaron, son 3 categorías, primeira, segunda e terceira, de 11 equipos cada liga. Nos comenzamos na terceira categoría. E que vos parece? Porque evidentemente despois de o declive que podíamos decir motivou nos últimos anos a Liga da Irmandade, non sei se había certa desmotivación porque parecía que cada ano pois había menos equipos. Esta nova competición e as circunstancias coa Federación, co impulso que están a facer, creedes que vai a servir para revitalizar a competición e o deporte aquí na comarca? Sí, creemos que sí, que indudablemente o tema da Federación da Coruña levan moito tempo e vexo que hai competitividade, somos moitos equipos, ahora formamos uns 33 equipos, e aquí tamén estamos exentos de que algún equipo se vai a veces non xunta xente e se desfai, ou que sea. De todas formas, hai que darse conta que a chave é unha competición que bueno, é máis ben para xente de edad, ainda que non estamos exentos de que hai xente moi xoven tamén, pero bueno, son os que menos. Máis ben xente de edad. E bueno, a veces por problemas de salud ou calquera cousa, pois a xente vai desaparecendo. Ese é o tema. O tema é que non hai unha canteira, digamos, de xente moi nova. E como afrontades esta nova tempada? Dicíamos que o problema quizáis estaba sobre todo en as datas para celebrar os partidos, non? Acostumbrados a unhas circunstancias agora, tendo que xogar os sábados, vos comentabades que o mellor o problema podía ser precisamente ter a todos disponibles os sábados, pero as posibilidades que plantexe a Federación son que sempre que haxa acordo co outro rival se poda xogar en outros días, mesmo ás veces ata os luns. Isto lóxicamente dá moita marxe para poder adaptarse, non? Sí, efectivamente, si hai algún problema por exemplo, de que, bueno, por exemplo, hai algún sábado hai xogadores que algún ten que traballar, porque, bueno, no comercio, por exemplo, o sábado se abre. Entonces, bueno, nadie está exento de que algún xogador dos que temos teña que xogar. Entonces, se tens unha plantilla moi corta, o problema é que non dá xuntado 6 xogadores para poder tirar. Nós este ano en concreto tuvemos que fichar xente porque, bueno, temos algún xogador que quizá
quizá non poida vir algún sábado. Entonces, para poder suplilos, pois tuvemos que fichar dos xogadores este ano máis. Ora, o Aldea, por exemplo, somos 10 xogadores. Bueno, creo que teremos un pouco de margen para poder alternar o equipo. Comentábamos antes, durante a mañá, antes de facer a entrevista, que os xogadores que as novas fichaxes son de Almeiras, non? Sí, son de aquí, sí. Vos como Atleti de Bilbao, non? É dicir, a canteira ten que ser da casa, non? Canteira, sí, bueno, non xogaban aquí, se iniciaron noutros equipos, por exemplo, un deles se iniciou no Temple, outro no Portazgo, quizás estuvera con nos tamén, últimamente estaba no Portazgo, pero bueno, podemos recuperalos. Entonces, para nós, temos máis fluidez e temos máis iniciativa para poder formar equipo. Estamos a falar con un xogador do equipo que nos últimos anos dominou a Liga da Irmandade da Chave, o Aldea, e agora nesta terceira, que nivel sabedes que pode haber? Porque está outro equipo que quizáis máis os contestou nos últimos anos, que era o Xismo, que era o rival quizáis a batir na división de honra, están tamén coñecidos como a Ciadama, como Boedo, e decías que había equipos descendidos da segunda. Crees que hai xa favoritos? Sodes vos favoritos? Bueno, creemos que sí, que nos contaremos ser favoritos, pero o Xismo está aí, tamén o Meixigo, que se reforzou ben, bueno, hai outros equipos, por exemplo, que non son da zona de Culleredo, pero que tamén estaban na Federación da Irmandade, como pode ser a ver se me sale, o de Quembre, o equipo de Quembre, o Couto. Non é o Couto, é o Pazo. O Pazo se reforzou porque o Leira se desfixo, entonces algún xogador, que era un bo xogador, como pode ser Maneiro e compañía, ficharon no Pazo. Entonces, o Pazo é un candidato máis tamén a poder ascender de terceira a segunda. É dicir, estamos nós, o Meixigo, o Xismo e o Pazo. E algunha sorpresa que pode surgir. Pero bueno, en eses 4 están para subir. Suben 2, entonces aí está a rivalidade. Entendo que, polo que nos dis, a intención e as expectativas que tendes son de loitar polo ascenso, non? Sí, efectivamente. Nosotros vamos, nosa ilusión é poder remontar, é dicir, poder ascender a segunda división este ano. Pois toda a sorte do mundo. Xa tendes hora concreta para o partido desta fin de semana? Pois de momento non. De momento non, porque ainda mañán quedamos citados aí na oficina no Leima para entregar o tema de licencias e por aí. Queríamos falar co equipo que nos toca, que vai ser o Sagrada Familia. Entonces, a ver si temos que xogar o sábado ou o domingo, ou o lunes, o que surja. Nos temos que poñer de acordo. No noso campo temos que poñernos de acordo co da Sagrada Familia. Pois a ver se hai sorte, hai acordo e comeza con bo pé esta nova singladura, neste caso do Aldea, igual que o Xismo, o Ciadama, o Boedo, en esta nova liga da Ibacir da Hermandade. Ainda me costa, José Francisco, de decir, ainda teño da Hermandade metido, Son moitos anos, hai que darse conta que a competición da chave se iniciou na Irmandad. Todos os da Federación da Coruña formaban parte da Irmandad. Pois fíxate como cambian as cousas. Cambian moitas cousas, ahora dependemos deles. Pois ahora precisamente é a hora de que xa moita sorte para os equipos de Culleredo, incluindo o Portazgo xa na primeira división. Gracias, José Francisco, unha aperta moi forte. Moi ben, moitas gracias, adiós, un saludo.